Compañeira de primeiro de Cervantes tamén. Un forte aplauso. A todas as portas valía unha única chave, pesada como a vida. Por iso, sempre estaban abertas as portas da aldea, porque había normas morais que, unha vez pechadas, ninguén era quen de abrir máis. Para todas as linguas, o silencio era tamén unha porta lenta, cacarañada de berro, tan antiga como a maldición familiar sobre a caste das mulleres que nunca han de ser casadas. A pesar do silencio, abondaba mirar como miran as fechaduras vixiantes aos ollos de todos nós, para saber que o muiño non moe para atrás, nen devolve o grao á mazaroca. Por suxeitar a deshonra, o pai e nai xa nunca non me falaron máis. Eu nunca souben quen dos dous botou a chave que pechou tras de min a porta do mundo e me obrigou a saír sen encontrar a saída.